A partir do 6 de abril, a tradicional feira de artesanía instalarase nos Xardíns Valle Inclán da Pobra, dando o pistoletazo de saída ás numerosas actividades que se desenvolverán no municipio durante a Semana Santa. A primeira delas terá lugar o Xoves Santo, día 14. Será unha ruta guiada polo Camiño Xacobeo a orixe o seu paso polo termo municipal da Pobra. É moi esperada polas persoas visitantes. O Venres Santo haberá unha ruta turística polo Río das Pedras, das piscinas naturais, guiada por un guía oficial de Galicia que poñerá en valor os recursos históricos da contorna do río. Por exemplo, dará a coñecer o conxunto etnográfico da Aldea Vella, a antiga fábrica da luz, a ponte medieval da Misarela, os vestixios do eremitorio de San Xoán da Misarela, varios petroglifos e lendas asociadas como a da barca de San Amaro. O sábado de Pascua son varias as propostas para veciños e visitantes. Pola mañá desenvolverase unha ruta guiada polo centro histórico e pola tarde sairá do Porto Deportivo a ruta do Mexillón para percorrer a Ría da Arousa. Vai haber a ruta do Mexillón pola ría, inclúe tamén as sillas de rúa de Areoso, aínda que non se vai a baixar nelas, ten unha duración de 2 horas e o punto de saída é ás 4:30 do Porto Deportivo da Pobra. Ten un custo de 20 euros os menores de 10 anos e 25 euros as persoas adultas. O domingo terá lugar un obradoiro de marisqueo na Praia dos Areos e a continuación a demostración culinaria da praia ao prato no mercado. Imos ter unha demostración culinaria chamada show cooking que pon en valor produtos básicos do marisqueo, neste caso berberecho, ameixa e navalla, que ademais se vai facer, que se pode facer tras haber realizado o obradoiro de mariñeiro que xa vimos realizando durante os últimos anos en Semana Santa, non? Todas as actividades precisan de inscrición previa. Os interesados en consultar horarios e prezos poden o facer na web municipal.